I'm coming to London. Hoxe viaxamos a Tailandia. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, 54 minutos por diante para contar o máis importante das vosas aventuras, das vosas viaxes. Hoxe imos viaxar a un destino dos meus favoritos, a verdade. Mira que viaxamos por aquí un montón, pero seguramente un dos países onde mellor o pode pasar un e que ademais é relativamente sinxelo chegar a talí. Imos ir ata Tailandia, da man dun actor que está hoxe aquí ao noso carón no Estudio 5 da Radio Galega, de Dani Trillo. Que tal? Moi boas noites, como estás? Hola, moi boas, que tal? Moi ben. Bueno, Dani, viaxaches a Tailandia hai ben pouquiño, non? Está máis ou menos fresquiño a viaxe. Pois sí, en suño deste ano. Bueno, imos ver como é o principal que fai casi todo o mundo cando vai a Tailandia, non? Ciudade espectacular e praias increíbles. Brutal, brutal. É un bofetón de un cambio de cultura tan grande que bueno, os primeiros días o que pasas é ca boca aberta e alucinando con todo distinto que a todo que ti coñeces no teu entorno. Pois con Dani Trillo, actor que xa o bichedes en multitud de ocasións en series de televisión de Galicia, tamén en outras series que están en plataformas probablemente agora en breve. Imos estar nesta viaxe, na que, como sempre, ao principio queremos saber un pouquiño máis do país de destino, hoxe de Tailandia. Dani, algún dadiño de Tailandia? Dani Portela. No... Dani Portela, sí, sí, estaría guai. Vale. Sí, Dani, contesta. Vale, pois é un país do sudeste asiático con 65 millóns de persoas. A súa capital é Bangkok, que ten máis de 10 millóns de persoas. O réxime político actual é unha monarquía constitucional, a pesar de que o tema está revolto continuamente. É unha sociedade moi dividida entre as elites das cidades e o rural pobre abandonado pola clase política. E o republicanismo, é dicir, pedir a abolición da monarquía, está penado con 15 anos de cadea. Non se andan con tonterías aí con... Vale, a súa xeografía é montañosa polo lado oeste, está cruzada polo río Mekong e todo o seu val que cruza de noroeste a sudeste. E que suministra auga e, sobre todo, os lugares para plantar o arroz, que é o principal alimento de toda Indochina. Inventos tailandeses. A bebida enerxética Red Bull, que non é pouca cousa, vamos. A arte marcial mixta Muay Thai. Os tuk-tuk, que son un invento, os tuk-tuk son estes carriños, sí, motocarros, motoconchos, se chaman na República Dominicana sapoconchos, non? Bueno, pois son orixinais de Tailandia. Estes tamén inventaron unha cousa que, a ver, eles teñen devoción polos elefantes. Pois inventaron a mesa para operar elefantes. Claro, os veterinarios teñen que traballar dunha forma cómoda e houve que facer un invento específico que se exportou a todo o mundo onde hai elefantes. E logo tamén está o Sepak Takraw, que é esta especie de balón volea que se xoga cos pés e que é moi espectacular e que pega uns saltos constantemente facendo pincha carneiros no aire incluso, sí. E logo, non poden evitar aquí, hai unha frase que tes que saber antes de ir a Tailandia que é My Pet, que quere decir sen picante. Ah, sí. Da igual que digas. Vai picar igual. Non, este xa o primeiro, a primeira... Normalmente empezamos xa a falar do viaxe despois do primeiro indicativo e todo isto, pero a primeira regla cando vas a Tailandia é se non che gusta o picante, tens que avisarles de que podes morrer se ten algo de picante, porque senón para eles nada é picante. Claro. E entón é así, e despois acostumbrar todo o rato a escoitar que van... Escoitas todo o rato que non sabes moi ben o que, pero estás escoitando como unha cantinera todo o rato. Bueno, pois cos dous Dani Portela e Dani Trillo, imos ir hoxe ata Tailandia a intentar descubrir como é Bangkok, como son as illas e tamén a coñecer un poquinho máis a Dani Trillo, o que nos los dous coñecémoslo en moitísimo tempo, cousa que son a vida e no en xogo. Mirade vos. Comezamos. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo.
การที่เราได้แยกทางเรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงามเมื่อเราต่างเดินทางไปพบคนที่แสนดีต่างแม้จะนานยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝังในใจร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ไม่เคยทางใจสักที Pois a man de Pop Pakul, que é o número 1 agora mesmo na lista de Spotify de Tailandia, que... De que fala? Bueno, é unha cantante, ou un cantante, porque non acabo de lembrar moi ben o que é, que fala de dous namorados nas beiras do río Mekong, que nun momento dado teñen un conflito amoroso e se separan. E non este correspondido. Non, por eso non é se ve que correspondido. non. Vaya drama. Bueno, Dani Trillo, é certo que nos traemos case sempre aquí, un pouco xa para facer a broma, a todos os países aos que vamos, algo de reggaetón ou autotune do país no que estás, pero hai sitios que onde é verdadeiramente complicado encontrar esa tendencia, non? Un deles é Tailandia, é moi complicado encontrar algo de autotune ou reggaetón ali. Totalmente todo este tipo de música e é certo que se fai extraño non escoitar nada de autotune por ningún lado. Pois Dani Trillo, actor que probablemente o vistes en series como Viradeira, como Auga Seca, que é un habitual nos vosos salóns, nas vosas casas, fai esta viaxe nun día que é un pouco raro para todos nós. Eu creo que é interesante comentalo. Nos coñecémonos case de refilón, verdad? De aí, igual hai 20 anos, porque Dani, igual que o outro Dani, igual que Dani Portela, aquí á miña esquerda, e máis eu, estábamos dentro dese equipón enorme que formaba o enxogo de inicios dos anos 2000 e finais dos 90. Que facías ali daquela no enxogo? Pois ali estaba de prácticas en realización. Estaba aprendendo un poquinho de todo, de montaxe con Dani, bueno, o directo. A verdade que foron uns meses moi chulos. Claro, despois de ver como as trolas que contábamos no deporte, dixeches, eu teño que dedicarme á interpretación. todo ficción, sí. Bueno, xa estaba en teatro desde facía máis anos, entón foi todo, bueno, un proceso que foi ben dándose de forma totalmente natural. Pasamos do teatro ao audiovisual e, bueno, despois seguimos pinchando un poquinho de cada lado. Bueno, e agora mesmo, en que fase estás? Estás facendo algún proxecto? Tes algo en mente? Acabamos de gravar agora mesmo a segunda temporada de Operación Marea Negra. Aí teño un personaxe pequeniño. E despois sigo en teatro, seguimos ca xira de Morte Accidental dun anarquista, un clásico de Darío Fo, que acompañei a Talía Teatro. E seguimos pinchando un poquinho máis, preparando tamén o próximo proxecto, que será O Inimigo do Pobo, e aí estarei tamén como actor e tamén como escenógrafo, que é outra faceta a que tamén me dedico. En unha xena tan ateigada, hai ben pouco puideches facer unha viaxe a Tailandia, que é o que nos centra hoxe, que de entrada é un país un pouco sorprendente, porque a pesar de que está moi lonxe, a xente pensa en Tailandia como que se vai, eu que sei, a Borneo, a Filipinas, non sei onde, pero sí que é certo que é un sitio relativamente sinxelo, non? Co lonxe que parece o sudeste asiático, está relativamente preto dentro de estar no sudeste asiático, en horas de voos e todo isto, non? En horas de voos, agora que a raíz da pandemia todo complicouse todo un poquinho máis, porque antes era moi fácil coller dende Frankfurt voar directamente a Bangkok, agora un poquinho máis difícil, hai moi poucas conexións e uns precios totalmente desorbitados, pero sí que é fácil facer escala en Qatar, e casi todas as aerolíneas están facendo eso agora mesmo. E, bueno, sigue sendo relativamente asequible e son 6 horas ata Qatar e outras 6 ata Bangkok. Sabedes que a maioría de aerolíneas deste estilo que paran neste grupo de países árabes, como pode ser os que paran en Dubai, os que paran en Doha, en moitos casos incluso xa organizan excursións para que se paras 4 ou 5 horas podes baixar a cidade e ver Dubai e ver Qatar. Entón, en moitas ocasións xa eles favorecen que os voos teñan un número determinado de horas para que poidas facer turismo. Non foi o teu caso, non? Non baixaches neste caso en Doha, non, porque nos chegamos ás 11 da noite ata 6 da mañá non collemos o seguinte voo, entón a esas horas non ibas ver nada, había claro. nada. Foi un sitio no que máis frío pasei da miña vida. Estive nos Alpes, pero que pasada. Onde?
O aire frío. Que aire acondicionado tan brutal. Porque tan son alardes, brutal. claro, eles Son dos vos, non teñen unha temperatura intermedia, verdade? Teñen No, é a brutal. calor absoluta fora 55 grados e dentro menos 4. Totalmente, o sea, podía ser un congelador perfectamente. Era unha pasada con ese, quería ver as máquinas porque o edificio é brutal, é enorme. Pero un frío a cada momento brutal. Pois imos dedicar a primeira parte desta viaxe a Tailandia, que comprende sobre todo dúas fases, que é a gran cidade que é Bangkok e despois as illas, que é un paraíso absoluto para descansar. Nesta primeira parte ver unha das cidades máis chulas que hai no mundo, que é Bangkok, porque a verdade é que é unha metrópole xigantesca, millóns e millóns de persoas, que con moitísimo desorden, pero a vez sitios super chulos para poder cear, incluso un pouco rara para caminala. Non sei, cando tes que definir o que pasa en Bangkok, ti que lle dis á xente? Caos. Sí. Caos, pero é un caos organizado. A ver se me explico. É dicir, hai tantos estímulos, luz, ruido, xente por todos os lados a todas horas, pero ves que todo flúe, todo funciona, todo está pasando ao mesmo tempo e acabas acoplándote a ese caos e situacións que aquí che agobiarían un montón, ali é o máis normal do mundo. É dicir, mercados de xente, claro, eles están acostumbrados a ir todos apiñotados e sobre todo agora, despois da pandemia, verte en sitios tan encerrado, tan apiñotado ca xente, diste, ostras, isto estáme chegando un pouquillo, pero despois son super disciplinados e aínda se levaba a mascarilla daquela e non vías a ninguén sin ela, absolutamente ninguén, que era o que che daba tamén a tranquilidade. É curioso eso que dis de caos pero disciplinado. Sí. Parece un contrasentido. Totalmente. Cando estás ali enténdelo, porque ves eso, a un mercado totalmente ateigado de xente, pero ves que flúe, que non hai atascos, non hai xente que molestándose sequera, que déixame pasar ou aparta, non. As motos pasan polo medio da xente, non pasa absolutamente nada. Si, non Os que nos viches un sorprendemos somos accidente nós. ou así, No, claro. nada. Os primeiros consellos son da chegada, non? Hai moita xente, igual tampouco fixo demasiado ben algunha das pelis que se ven por aí, Sí. que falan da suposta rigorosidade que pode existir nas aduanas ou na entrada ao país. É certo que todos, a Tailandia vai moitísima xente, todos seguramente temos algún colega que tivo algún problema na chegada, pero en xeral ti te veches unha chegada tranquila, non? A Bangkok, Sí, coas totalmente. autoridades e con todo. Totalmente, é dicir, se vas ben, non pasa absolutamente nada. É certo que non sobra informarse dos medicamentos que podes levar e dos que non, Eso é vale? certo, Porque hai certas cousas que aquí o mellor son admitidas, como pode ser en certas cousas aquí que che poden dar con receita, como pode ser incluso temas de relaxantes, diazepam, cousas destas que ali podes ter problemas gordos, polo menos nas fases que fun eu. Pero eso simplemente informarse, saber o que non podes levar e listo, despois é un aeroporto como outro calquera en xeral, non? Totalmente, quer decir, é certo que distío dos relaxantes ou estas cousiñas, que tamén é certo que para os turistas teñen outra mentalidade, é dicir, entenden que nós aquí sí que usamos e non pasa absolutamente nada, pero na chegada non é o problema. O problema un poquinho é na volta, que aí sí que hai xente que bueno, colle Budas, por exemplo, temos dos Budas, é unha cousa que non se pode sacar do país. Unha estatuiña. Unha estatua de Buda, dependendo a partir de certos tamaños, non pode sacala. Vale. Non pode sacala. E este tipo de cousas aí sí que hai un montón de despistes da xente e hai, bueno, disgustos moitas veces. Claro. Evidentemente, despois todo o que non pode sacar de ningún aeroporto do mundo, ali menos. Outra cousa interesante para saber do aeroporto de Bangkok, cando chegas, que saibades que tedes un metro que en xeral en algún dos dous aeroportos podes chegar ao centro da cidade, ese día non che importa demasiado os atascos, pero ollo á volta, porque os taxis tampouco son super caros ali, e sí que podes permitirte ir nun taxi ao aeroporto, a pesar de que está un pouco lonxe, pero depende a hora, podes ter un caos de tráfico que igual non chegas ao vuelo. No, pois hai uns atascos tremendos, e é certo que o que distí, a certas horas o taxi por caro non é o problema, pero sí que por tráfico. O tráfico nesa cidade é un atasco continuo. E de feito, eso é un atasco que se vai movendo dun lado para outro. Unha das recomendacións o mellor máis habituais cando vas a Bangkok é saber a que hora se pode ver a cidade, non? Porque hai unhas horas centrais do día que é auténticamente imposible, porque fai un calor de tolos. Claro, é un calor tan agobiante, unha humidade que o que sintes é que che están aplastando e te vas facendo máis pequeniño. É certo que o río alivia un montón,
e hai esas horas do día nas que apreta un montón. Eles teñen uns barcos, unhas liñas de barco que vai polo río arriba abaixo, é un transporte máis, non... É dicir, baratísimo, ademais. Claro, os barcos estes que van polos canais de Venecia, os grandes. E eles teñen ese mismo sistema por... creo que son 15 céntimos, 20 céntimos, é unha cousa ridícula. É fácil de mercar, ademais, non é unha cousa complicada. No, por iso, tía, chegas, tes un torno, pagas e entras. É certo que non están moi anunciados. Creo que é unha cuestión máis de que os usa máis para eles. Non ves tampouco demasiado turismo aí. O turismo está máis nas excursións contratadas, nos barcos máis grandes, máis... Pero é unha boa maneira de trasladarte a zonas da cidade que o mellor sería un auténtico peñazo ir con tuk-tuk ou ir en taxi, porque en tuk-tuk a mellor encima poden timarte todo isto, non é que te vayan roubar, pero sí que te fastidia o día, porque a veces a sensación de que te timen pois molesta. E remontar o río cara ao norte é moi sinxelo, cuestión de 20 céntimos, e podes ir á zona de Caosán, agora explicaremos as zonas, pero bueno, na zona do mediodía sí que é unha boa hora para ti, se tes que estar vendo cousas, estar no río. Estar no río, ¿no? sí. Estar no río. Eu aconsellaría, despois de varias veces xa de estar en Bangkok, facer as excursións a primeirísima hora da mañá, entrar aos museos media hora antes de que abran, meterse madrugón e coller un bo hotel con piscinas, porque ali todos os hotéis máis ou menos bons. É un dos sitios onde hai hotéis máis baratos e máis bons do mundo. Por 70 euros podes encontrar hotéis espectaculares, non? Con piscinas no piso 20, no 25. Estar no mediodía é un bom momento para estar no mediodía descansando un anaquiño, disfrutar as mañás e sobre todo logo as noites. Son plans completamente distintos, non? Sí, no, eso sí que é certo, sí que o facíamos moito de a noite chegar, piscina, aliviar e despois volver a sair. E o que diste, o tema dos hotéis é espectacular, o baratos que son e o ben que están. Despois hai cousas que podes dormir por 3 e 4 euros. A ver. Sí, pero xa é un poquinho porquiño demais, non? Claro, Sí, aí fases na vida na que a xente... Podes ter unha habitación privada para ti por 5 euros, que é algo que sempre me chamou moitísimo a atención. Evidentemente os estándares de calidade baixan moitísimo, pero a partir de 20-30 euros tes unha habitación perfectamente limpa, ordenada, ben moderna, moi ben. Xa empezas a subir da 40, xa tes piscina, e bueno, dai para arriba o que queiras. Pois mira, vamos facer unha cousa, porque Bangkok, se o queredes fragmentar, ten como 4 ou 5 cousas. Unha é o río, outra é os templos, outra é as rúas tipo Khao San Road, que son de mochileiros ou de así algo máis de mochileiros, de comprar camisetas e todo isto, os hotéis e despois a noite. Entón, vamos unha cousiña por cousa e me contas así que lembras de cada unha delas. Os templos. Os templos estivemos en Watarun, que saiu aí fai un anaquiño, que ten un pico así enorme, está ao lado do río. É unha pasada cando claro, ti velo de lonxe, velo enorme, pero cando te acercas e ves como está decorado con cachos de platos, cerámicas e que eles parten, e despois van creando figuriñas todo polo templo arriba. Espectacular. Despois o que é o Gran Palacio é inmenso, é brutal. Eso non está decorado desa maneira. Ir moi tempraniño, moi temprano, sí. Hai que velo, pero é enorme. É enormísimo. Ir con pantalóns largos. Moi bo. Sí. Por que? Está prohibido? Está prohibido entrar con pantalón corto. Por un momento pensei que era polos mosquitos ou algo así. No, está totalmente prohibido. Claro, tamén a xente está moi viva e todo alrededor do Gran Palacio te xente vendendo pantalóns. Vale. Vas a pagar o pantalón probablemente 7 veces máis caro do que vale, pero da igual. Claro. E as mulleres teñen restriccións así de ter que sí, por un velo? Os ombros tapados. Vale. Os ombros tapados e tampouco, ou a perna tampouco a vista. Pero sí que se tedes algún día a tentación de facer... Hoxe pola mañá facemos templos. O ideal é empezar polo Gran Palacio a primeira hora e ir como media hora antes ou así de que abra, porque despois é unha auténtica loucura a cantidade de xente que pode haber nese sitio e acaba fastidiando a experiencia, sabes? Non ten moito máis. Vale, ademais deses dous templos, supoño que tamén fuches a ver o Buda este gigantesco, está tumbado, non? Sí, ese tamén é unha pasada, o sea, as dimensións que ten ese Buda. Volvemos ao mismo, siguen sendo figuras enormísimas, pero cando te vas fixando os detalles que teñen tan pequeniños, os pés teñen todos os circuliños marcados en nácar, que é unha pasada, porque todas as huellas do pé están marcadas en nácar, dibuixadas en nácar alrededor da estatua.
ese foi o único sitio no que nos avisaron que había carteiristas, que me sorprendeu un montón. Fai 8 anos que estivera ali, eso non existía. Non había nada, o sea, ti podías deixar o teléfono encima da mesa, irte a outro lado, estabas tomando algo na rúa, non pasaba absolutamente nada. Este foi a primeira vez que nos avisaron que sí, que agora empezaba a haber carteiristas en Bangkok. Vale, non, sí, eu tampouco tive a sensación de que fose excesivamente unha cidade insegura, a pesar do que che parece. No, Porque... ao contrario, eu tiña a sensación de totalmente seguro, pois sí. Eso, vía que pasaba, que a xente estaba totalmente tranquila. O dos móviles a min sempre me chamou moitísima atención, sobre todo despois de estar en Brasil, que vía que era totalmente a situación contraria, de que había que andar sempre con moitísimo ollo. E o da seguridade a min sempre me chamou moitísima atención con Tailandia. Aí estaba Watarun. Vale, ao lado destes templos hai un circuito que adoita facer a xente case sempre no mesmo día, ver templos e despois un percorrido polo Mekong, que polo río, non? Sí. Que é un cruceiriño máis turístico, nunha barca que podes incluso chegar a mollarte algo nesas augas que están bastante porcas, a verdad. Sí. E das como unha volta terceiro. encadrado, non? A un par de mazás de por ali, que é o que basicamente o que se ve nese cruceiriño. Non chegamos a facer ese cruceiro, que si fixemos río arriba, río abaixo, e o que contratamos despois, a parte, foi unha visita polos canais. Claro. Que a outra parte, que é a parte que non suele entrar a xente ali, porque é o Bangkok, digamos, o Bangkok máis vello. Como era Bangkok todo, fai, pois non sei, 80, 90, 100 anos. E que te chamou a atención? Os lagartos. Hai lagartos de 2 metros apousados no que é a terraza dunha casa, tan tranquilos, a xente está tranquila, todo o mundo está tranquilo, e flipábamos en colores. E despois, bueno, os mega peixes que hai tamén, claro, eles teñen xa preparado o tema de darche un cachiño de pan, tirar os peixes, e ves como sai unha marabunta, parecen pirañas, pero claro, son uns bicharracos deste tamaño. E pois eso, como a xente vive na auga, unhas casas enormes de madeira, apoiadas sobre uns paus tan finiños. A min eso é o que máis me chamou a atención. Son ves? palafitos, non? É completamente desordenado, non é como o que ves no lago Inle en Birmania, que xa é moito máis exagerado, pero ao final é un lago, senón isto dentro dunha cidade, como cada casa pode ser diferente ás outras. Totalmente. Que están apoiadas unhas contra as outras e cos piares que teñen de madeira parecen tan febles, tan finiños, que dis, isto algún día cae. De feito, algunha que está... Hai algunha que sí, que están ademais en ruínas, non? Ata son bonitas. É dicir, casas de madeira xa totalmente deterioradas, que lle fallaron un par de pilares, está totalmente deitada. E iso, vendo como se agochan os cocodrilos ou lagartos estes que miden Son varanos. Que pregunteime que demonios era metros, eso. isto ten que entrar polas casas fijo, porque... Sí. No, de feito, eso, vías que algún estaba apoiado na terraza de algunha casa habitada, que vías que estaba perfectamente habitada. Pero como aquí, quen ve un gato tomando o sol, non? Supoño que terán algún tipo de precaución con eles, porque, bueno, son da familia dos dragóns de Komodo, e se che morden, pois a infección pode ser gorda, pero convívese ben con eles. Pasa un pouco tamén en moitos máis sitios, non? Lembro, por exemplo, en Pantanal en Brasil, a xente convive cos yacarés. Os nenos están xogando a 3-4 metros dos yacarés, e claro, é unha cousa máis habitual, igual que xente que se baña con pirañas no Amazonas, Estaban non? eles antes canos. Sí, Non ten moita historia. Vale, do Bangkok máis mochileiro, tipo as rúas Khao San Road, que está cheo de cervecerías, cheo de tendas, cheo de balbordo, que lembras desa parte? É curioso, porque tiña moito mellor recordo de Khao San de cando estivera ali fai 8 anos. Desta vez notábase que o turismo estaba empezando aínda, despois da pandemia e todo, notábase que estaba empezando a volver a ver xente. Khao San estaba moi baleiro, moi baleiro. Eso faise extraño. Sí. Porque Khao San é discoteca, pero tralla por todas horas, e xente a todas horas. E non había. Era moi extraño. Sabedes se ides a Khao San Road, que non sei se pasou a ti? En Khao San Road hai un montón de tendas de camisetas que teñen o texido máis espectacular que ven eu na miña vida. De feito, eu cada vez que vou a Bangkok, que sí que como é un sitio de parada para ir despois a outros sitios, mercas camisetas que duran, e teñen un branco nuclear cada vez que cando lavas, e duran anos e anos. Pero estás falando da calidade do algodón? Non, da calidade do algodón. Sí, vale. Teñen un montón de temas impresos dos que estean en ese momento de moda, que si Star Wars, que si, bueno, un montón de cousas distintas, e duran. Se ides, non deixedes de comprar unha camiseta de Khao San Road. Que eu pensei que falabas de camisetas de turista ou así. Non. Comprar camisolas de vestir, dis. Sí, son camisolas
chulas para Vale, andar vale. por aí. Este caosan normalmente, pois desta vez non Sí. estaba así. Na, estaba moito máis diluído, non? De xente. Moitísimo máis, moito. Estaba baleira, o sea, vías a rúa, baleira de todo. E agora estamos vendo, os que estades vendo por YouTube, un dos mercados máis grandes do mundo, que ata ten pinta de árbore de Navidad, se o ves iluminado de noite. Puideches ir a ese mercado que é unha auténtica cidade. Estivemos eu non me acordo ahora mismo cal é o nome. É un que se chega en metro, está xusto ao lado dun metro, percorrelo leva igual de un sitio a outro unhas 2 horas, Ah, xa sei. Non, aí non estivemos esta vez. Porque era os domingos, Claro. estaba pechado. É que é unha loucura. Sí, Unha loucura iso. non me acordo ahora como se... Chatuchac. O mercado de Exactamente, Chatuchac. Chatuchac. No, ese estaba pechado. Estivemos noutro máis as aforas, nos que éramos os únicos turistas. É unha gozada. A verdade Claro. que sentirte ti o bicho raro, decir, madre, estáme mirando todo o mundo, porque estábamos totalmente fora de lugar. E está moi guai, porque aí sí que ves realmente de que vai todo. O que comen de verdade, non a turistada. Bueno, Claro. en fin, saírte un poquinho do circuito. É o que ten, porque cando falabas antes de como é Van Gogh, ademais ese desorden, ese caos, é un caos ademais que ten olor, que cheira. Sí. Que cheira a asfalto, que cheira a humedade, que cheira a comida na rúa constantemente, verdade? A picante. Bueno, claro. Sí, porque Sí, o sí. picante notase máis incluso no nariz, non? No, aquí, cerca do ollo, sí, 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 sí. Moitísimo. Senos. É unha pasada. Bueno, con Despois circos que vin unha vez pasar un tuk-tuk facendo a comida, o paisano Buah, tremendo. co carbón encendido, tío. Como? Que pasa? Claro, hai moitos postos de comida que están montados en tuk-tuks e en motocicletas, entón o tío vai ca motocicleta ao lado ten un sidecar co seu posto de comida. Entón das a volta, despáchache Non despega o cudo asento, non? Efectivamente. Bueno, Bueno, pues, pues, iba co carbón encendido, afumando toda a rúa, e o tío a toda a tralla dicindo, bueno, igual se apaga ou non, porque ademais iba mirando para o lume de vez en cando. Ao mellor estaba vivando. En vez de soplar, lle digo, pues dome un paseo. Pode ser. No que atinxe a noite, que a noite de Van Gogh ten moitísima fama, moitísima zona, en parte unha zona por os burdéis que ten, este tipo de locais que está moi estigmatizado. É certo que hai un par de rúas nas que se ve ese tipo de locais e tamén se ve ese tipo de clientes que hai, que dos que eu casi, se me permitides, pasaría de tocalo aquí hoxe, pero sí que creo que ten un Van Gogh, agora vémolo aquí no fondo, que son o dos rooftops, o das terrazas, por exemplo, a máis famosa que a que se ve agora no noso fondo, os que o vedes por YouTube, que é o Leboa Tower, o State Tower, que sae en Resacón nas Vegas na segunda parte, que aparece en Van Gogh, que é realmente un anfiteatro cunha cúpula xigantesca posta en riba dun edificio de 64 plantas. Puideches ver algo dese estilo de Van Gogh? Estive nese. No Vértigo? No Vértigo. No Moon Bar? No Vértigo, aí arriba. Chamase xusto. Vértigo. Sí. É un hotel. Veño pelo. Está claro. Vamos. Son caros, aquí as cousas, unha Sí. copa pode costarche tranquilamente 30 pavos, 28 pavos, unha cousa así, a cervexa 12, unha cousa... Aquí era unha cousa medianamente razonable. No Leboa era unha cousa sin De xeito. De locos. feito, claro, aproveitámase de toda a fama que arrastraban de Resacón. E, bueno, Pois cobraban por entrar, cobraban polo cóctel. Entón, claro. Pois contanos un pouco esa parte, porque é algo que hai que facer tamén en Van Gogh. En algún momento ir a algún destes rooftops, algunha das noites, entón, a cales fuches ti e como fuches? Eu recomendaría, xa máis que só o tema dos rooftops, os dous Bangkoks que hai, o Bangkok vello, o dos templos, o dos canais, e despois a zona nova, que é totalmente distinto a Bangkok e tamén o concepto que que coñezo eu de cidade. Se no Bangkok vello hai caos, aquí hai caos con cemento e asfalto, é dicir, as rúas teñen como 4 niveis distintos. Non hai unha rúa normal e corrente con coches camiñando e aceras aos lados, non, o sea, hai coches abaixo, no medio vai unha pasarela casente, por riba vai un metro e por riba vai o tren. Sí, un escaléstric de Totalmente un distintos escaléstric, pero nun transportes. sitio moi comprimido e a verdade é que se fai moi extraño, moi extraño. É dicir, ti podes estar no hotel e podes estar pasándoche estar nunha planta alta e Pode estar estar- pasándoche unha autoestrada pola altura dos Totalmente, pode estar nun Vale, quinto ou un vale, sexto vale. piso e estáche pasando unha autoestrada polo lado. Ou eso, nun cuarto e está unha acera camiñando a xente tan tranquila. Todo isto, claro, donde nós temos unha carretera, no, hai 4. E iso a mí impresionoume moitísimo, porque
que eso non é algo que ao que estés acostumbrado. Faise moi agobiante, certo que sí. Despois o tema dos rooftops, xa che estivemos mirando, e nas reseñas todas falábanos fatal do Levoa, é moi ben do Vértigo. Que ten agora dúas, o Levoa ten 10 pisos máis abaixo, unha moito máis tranquiliña. 10 pisos máis abaixo segue habendo unha terraza. Pero vamos, porque un está no 64, outro está no 50. Claro, vale. É unha pasada. Sí. É que non tes a sensación de que Bangkok sempre pide que volvas en breve. Efectivamente, pero toda Tailandia. É dicir, Unha pasada. sei que é unha viaxe que repetirei. Vale. Non, sei seguro que volverei. Tripitirei. Sí. Pois iría cada ano, se puidese, vamos. Eu mira, creo que vou ir agora en febreiro, van a ser as miñas vacacións, porque hai moito tempo tamén desde a pandemia, é un dos sitios favoritos. Eu creo que vai ser a quinta ou sexta vez que vou ali. Caramba. E vou a repetir, porque é espectacular o país. Simplemente 3 recomendaciones miñas de rooftops: o Levoa, que aínda que sexa caro, merece a pena velo por a construción; o Vértigo, porque é o sitio máis alto e vese toda a zona nova; e despois hai unha moi pequeniña, é dicir. Sí, é pequena. Claro, Despois hai unha que está na zona moito máis de tendas céntrica, que se chama Above 11, por encima da rúa 11, que é algo máis pequena, pero é moito máis sinxela para ir, é fermosísima. E despois hai algún hotel que está moi guai, como o Sathorn, que ten unha infinity pool xusto ao lado desta zona. Eu recomendaría esas zonas para ir a Bangkok. Ti tes algunha recomendación antes de que cambiemos de tercio ou non? Pois, a verdade que estou Lembras algún local, algunha cousa así? Ostras, ahora pillasme. Como hotéis, a verdade que estou a gusto en todos os hotéis, pero non me quedei con nome de ningún. Que te Bueno, parece? hai un montón. Se queredes, Sí. podes comentar por mail ou por Insta, que vos diremos algunha recomendación. Bueno, estamos con Dani Trillo, co actor que estivo en Tailandia hai ben pouquiño, contándonos o maravilloso que é Bangkok. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. E agora mesmo nun karaoke de Sucumbit soa este tema que se chama Your Mood, que é unha das... É o único que se entende. Claro, que fala de esta parella que rompeu no río Mekong. Claro. A reconciliación. A reconciliación, Claro. exactamente. Qué bonito, qué bonito. Precioso. Ponemos esta canción porque hoxe sabedes que estamos viaxando con Dani Trillo, con este actor galego que foi a Tailandia hai ben pouco, e dixen, ustedes que poñer Your Mood porque é a miña canción favorita, marcou a viaxe porque ten un significado moi especial para ti. Home, era a nosa lúa de Meller, esa era a canción que eu quería declarar o meu amor eterno, claro. Non se pode mentir tanto. Non, sí que era a miña lúa de Meller. Pero a canción non, non? A canción non. Págame por eso. Bueno, arrancamos esta segunda parte do programa na que vamos a mudarnos desde Bangkok directamente a algunha das illas máis chulas que hai en Tailandia. Non iremos á parte do Índico, senón que iremos a outra das zonas máis famosas que é a que protagonizan Koh Samui, Koh Tao e Koh Phangan. Eles din Copañán. Copañán. É unha ñ. Copañal. Imos aí a zona... Cocueiro en galego. Cocueiro, que se diría en galego. Para empezar, ollo se ides ao aeroporto en Bangkok, porque están bastante diversificados o que son chegadas internacionais e voos internos. E igual queres ir ao aeroporto pensando que era o mesmo no que chegaste, se viaxas en Airasia ou unha cousa destas, non vas ao aeroporto que che toca,
porque moitos dos voos internos están noutro dos aeroportos de Bangkok. Entón, en moitas ocasións para viaxar a algunha destas illas, fixadevos ben cal é o aeroporto. No teu caso, como viaxaches a Koh Samui? No noso caso foi co avión en Air Bangkok, que sí que era no mesmo aeroporto. Erase eu creo que non viaxa a Koh Samui aínda. Viaxa moito máis... É curioso porque a única aerolínea que voi a Koh Samui é Air Bangkok. Que é algo máis cara que Erase. Somos propietarios do aeroporto, directamente. O aeroporto máis bonito que vin na miña vida. Se tedes ocasión, por favor, buscadio, porque é brutal. É o aeroporto de xoguete, o aeroporto de Pinipón, cas súas casetiñas de madeira, os seus carriños, o sea, sempre che levan dun lado a outro en carriño, bueno, brutal, buscadio. Vale a pena. Como é a aterraxe en Bangkok? En Koh Samui? En Koh Samui, espectacular. Espectacular, porque é unha pista que vai de lado, o sea, colle un cacho da illa que fai unha puntiña cara fora, entón a pista vai casi dun lado ao outro da illa. Claro, ti vas chegando, sabes, vendo absolutamente todo, as praias tan enormes que hai, o bonita que é a illa, só ves desde arriba. A min gustou moitísimo, moitísimo. Mi bilen är sätta det ni som mig sin couch i pjätt. Men ta mig kongen källen. Sai ta kunen men kan bai. E cando chegas a Koh Samui, hai sempre unha dúbida. De entrada, supoño que a aterraxe é brutal, non? Xa empezas a ver esas cosas azuis... Totalmente, as praias kilométricas son enormes, son moi largas. E iso, a pista tan pequeniña, o aeroporto de xoguete, de postal. Coñeces as tres illas desa zona, que son Koh Phangan, Koh Samui e Koh Tao. Das tres, moita xente non pode ir ás tres. Non. Como as diferenciarías e, coñecendo as tres como as coñeces ti, cal recomendarías? Depende se tes moito tempo ou pouco tempo. Veña, Se vamos tes a hacer un pouco plan para tempo, 15 días e un plan para 5 días. Para 5 días quédate en Koh Samui. Sí? Ten suficiente para ver en 5 días. Se tes un poquinho máis de tempo, vale moito a pena ir ata Koh Phangan. E se tes máis tempo e vas a facer buceo, vai a Koh Tao. Se non vas a facer buceo, eu non o recomendo. É dicir, Por qué? Porque é unha illa moi pequeniña, ten moi malas comunicacións, realmente malas, tan malas que aínda por riba non tes forma de alugar motos de forma medianamente fácil, tes que ir depender moitísimo do taxi, os taxis aproveitanse de que hai tan malas comunicacións e tan poucas opcións de transporte, e sí que se aproveitan bastante dos turistas. Non hai moito nada máis distinto do que vas a ver en Koh Phangan, por exemplo. Koh Phangan sí que é a illa máis salvaxe das tres. Bueno, máis salvaxe non, é Koh Tao, certo. Pero Koh Phangan sí que sigue tendo ese punto salvaxe, ese punto que ves que non houbo turismo de masas. É un sitio no que te podes perder por camiños eternos do lado ao outro, podes desplazarte en moto, podes recorrer toda a illa nunha motiña pequeniña. Alugaches unha ti? Sí. E canto custa aproximadamente alugar unha moto ali? Pois como 4 ou 5 euros ao día. Maravilloso. Maravilloso. Outra recomendación, ollo a xente cando aluga motos. E hai unha cousa que, claro, nós aquí podemos conducir motos de 125 con o carné de coche, non podemos conducirme máis. Eles van che alugar unha de 150 ou de 200. Se queres conducir a ti. Se te estampas, a partir de aí os seguros fan tururú, claro. Evidentemente. É dicir, quen che aluga a moto non che vai poñer ningún tipo de problema para alugala. É baixo a túa responsabilidade. Entón, moito cuidadiño con eso, porque hai xente que non é consciente deso. É fácil ter un accidente, porque a xente, claro, ti tens que ir polo arcén, e os arcéns están cheos de terra, de area, e nas curvas, claro, quen non este moi acostumbrado a andar en moto nunha curviña fai plas e a chan, a rodar. Vale, en dous namorados como Dani e a súa muller en Koh Samui, do que se pode contar, que é o que se fai en Koh Samui? Que cosas hai que facer? E tes que ir á praia, tes que ir ás praias de Chauen, tes que ir á praia de Lamai. Son praias de postal, o sea, cocoteros na praia, praias kilométricas totalmente desertas. E son como aparecen así nas fotos que temos agora mesmo aquí no YouTube ou está atigado de xente? Eu pillei moi baleiro, moi baleiro. Sí que é certo que me falaron de que en Chauen era o sitio onde máis turismo había, tamén é certo que ves que xa hai moitísimo máis hotéis que en calquer outro lado.
Pero volvemos á mesma, nós pillámoslo agora, despois da pandemia, moi baixiño. É complicado atopar hotel? Iso é en Kotao. No, para nada. Non é nada complicado atopar. En ningún lado de Tailandia é complicado encontrar E hotel. siguen sendo vos como en Bangkok, os de Koh Samui, ou non? Para min sí. É dicir, todos os que estiven foron maravilla e despois cada particularidade que non reservei nada en ningún momento. O sea, fuches a aventura ali. A Chegaches? reservar dun día para outro. Estás a gusto aquí? Sí, pois quedamos uns días máis. Non che mola? Pois cambiamos para outro. En un momento. Claro, esa é a parte boa de viaxar en suño, que para eles xa é temporada baixa, aínda non de todo, pero para nós é maravilloso porque o tempo sigue sendo estupendo. Podes che caer unha chuviña un día, pero claro, a chuvia ali é cae a cachón, unha oriña, para en seco e volve a haber sol e calor, hasta se agradece porque che rebaixa un pouquinho. En que temporadas son temporadas altas e baixas ali para aí? A temporada alta é a partir de decembro ata febreiro, marzo. Esa é a temporada alta na que hai moitísima máis xente. A partir de aí, bueno, hai unha temporada media, digamos, e a temporada baixa arranca en xuño ata máis ou menos agosto. Bueno, en realidade, de agosto para ata novembro non deberías ir directamente, porque hai a temporada de monzón talmente, e aí non é unha hora de chuvia, aí poden ser 5, 6, 7 e pode estar chovendo toda a semana a cachón, sin parar. Entón, esa temporada sí que non se debería ir. Lembramos, por se algún está despistado, cando non é recomendable ir ás illas de Tailandia? Dende logo que dende agosto ata novembro, no. É complicado. Non. E logo hai que mirar tamén en que parte de Tailandia están, porque os monzóns comportanse distinto dunha Ese é zona a certo, outra. sí. Na parte, digamos que en suño, ou sea, maio, suño, ti podes ir a zona que estudamos nós, que é o mar de Andamán, o Golfo de Tailandia, onde está Koh Tao, Koh Samui e Koh Phangan, porque aí sí que é digamos que é sempre estación seca. Aí non che vai afectar apenas a chuvia. Se te vas ao lado do Índico, onde está eso, pois Krabi, Colipé, todos estos, aí sí que che pode caer un poquinho máis de chuvia. E desa flexibilidade que tomaches, de esa decisión de non elixir hotel e ir improvisando, facías todo co teléfono móvil? Totalmente. Cunha aplicación, con un Booking ou unha cousa destas? Podías facelo con Booking directamente, que funciona ali, ou podes facelo con outra... Agoda, seguramente, non? Agoda, efectivamente, era Agoda, sí, que é unha que funciona moi ben Funciona ali. moito mellor no sudeste asiático Agoda que en Asia, sí. Booking. Vale, Funciona entón, e moi aí ben. estaba todo concentrado, están todos ben puntuados, todo igual. Efectivamente, todo igual, e despois eso, o que son os datos para internet, podes pillar unha tarxeta. A min non me fixo falta en ningún momento porque hai wifi ata na última esquina. Hai xente que se preocupa un montón de, ostras, vou estar desconectado. Vas a estar desconectado dun bar ou outro. Vale, claro. Nada máis. E se tes algo máis de 5 días, o sea, quedou clarísimo que se pode facer en Koh Samui, se tes este plan que dixemos que ao mellor tes 2 semanas para estar por esa zona e ao mellor visitar 2 ou 3 illas, que recomendarías? Eu iría a Koh Tao a facer buceo. Buceo ou buceo e snorkel? Podes facer as dúas cousas. Eu iría a facer buceo. O sea, Buceo. sería mergullarse alugando a alguén que te leva nunha lancha con unhas bombonas. Exactamente. Koh Tao é unha illa moi pequeniña, pero é unha meca do buceo a nivel mundial. Hai un montón de escolas de buceo e podes sacarte titulacións que valen para todo o mundo, é dicir, titulacións oficiais. Sí, só te den conta que se sacades algún tipo desa titulación, tens que ter en conta cando te des o seguinte voo, estas cousas, porque Claro. non se pode tampouco voar. Non podes xusto- viaxar ao momento, polo tema das baixadas, as compresións, sí. Pero moita efectivamente. xente aproveita para facelo neses sitios porque é algo menos tedioso ou menos laborioso que facelo o que sei. É Aquí que- en España o que pasa é que é certo que non é o mesmo que facelo en España. No. Con que implica. Non, quer decir, unha titulación open water que a que teño eu, é dicir, xa podría baixar a, creo que son 15 metros, só, non o farei nunca xa máis eu só, pero podería facelo con esa titulación. En España está che levando como un mes e pico, e eu saquei nunha semana. Evidentemente, tes os coñecementos, sí, pero non tes experiencia, non deberías de facelo só con esa titulación, e se non vas a mergullarte máis. Certo é que tamén hai xente que empeza co Open Water, saca o profesor, empeza a sacar o Dive Master, e sacan todas as titulacións en un mes e pico. E esa xente sí que despois está dando clases por aí adiante. Desas 3 illas, de Koh Phangan, de Koh Tao e Koh Samui, por ranking, onde hai máis ou menos ruido, máis ou menos festa, para quen lle guste cada unha das cousas. Koh Phangan é coñecida a nivel mundial pola Full Moon Party, que é unha festa que se fai no sur da illa, nunha playa pequeniña que se chama Hat Rin.
É unha praia que tivela de día, parece unha cousa totalmente normal, pero de noite iso transformase, o sea, ven xente de todas as partes do mundo, cando é lúa chea, a facer a festa nesa praia. O sea que moi tranquiliña, non é Copañán para cando hai full moon. Esa zona, despois de aí para arriba, é moi tranquila. Vale. Despois aí tamén é certo que hai como discotecas na xungla, é dicir, a raíz da Full Moon Party, pois foronse montando distintos tipos de festas. De feito teñen a festa da media lúa chea, bueno, en fin, claro, empezaron a sacar dun lado do outro, claro, do cuarto menguante, tal cual. Pero entón, o sea, hai festa cada 28 días. Efectivamente, pero festa Festón. non, a festa. Vale. Festón, E hai festón. que ir vestidos de branco ou hai algún código de... No, o sea, vale todo. Vale. De feito, ese é o problema. Vale que demasiado vale todo. Eu non fun, pero bueno, as historias que me teñen contado desa festa, a verdad que non me quedaron moitas ganas de ir a ver como era. Ten en conta que o que Copañán énchese por completo e a xente ten que vir de outras illas, o sea, non hai hotéis en ningún lado. De tanta xente que ven de todas as partes do mundo. Hai xente que ven exclusivamente a Full Moon Party. Vale. É cosa moi, entendo que algo máis... É a máis grande das seis. seis. máis grande ten un pouco máis de todo, non? Ten un poquinho máis de todo, efectivamente. Bueno, hai monte, hai interior, hai cascadas. Hai unha cousa que lle recomendo tamén a todo o mundo, que si se colle unha moto de aluguer, en vez de facerse só a costa, que atravesen a illa de norte a sur. Sí, é unha forma bastante fácil de chegar ao norte da illa, e despois é unha carretera que vai toda pola xungla, e está moi guai porque non hai absolutamente nada de turismo, nin de bares, é dicir, estás só, totalmente só. Se tes sorte ainda vas a ver monos, vas a ver fauna, é unha verdade que é unha experiencia moi chula, moi chula. Pois eu creo que nos queda unha idea, bueno, do que se pode resumir en 50 minutos, o que pode ser un viaxe idílico. É certo, como dicimos, que Tailandia, xusto para esta viaxe que nos propón Dani Trillo, é un dos poucos sitios nos que en 12 días casi dá tempo a disfrutar praia e cidade. En outras viaxes que vas ao sudeste asiático xa é moito máis complicado pola infraestructura que hai que ter, por como é complicado a viaxe, pero neste caso colócaste en 2 paradiñas en Bangkok, 3 días en Bangkok, 5 na praia e volves como novo. Pois, Dani, foi un auténtico placer que nos contases isto. Volves outro día a contarnos outra viaxe? Bueno, cando faga falta, non hai problema ningún. Bueno, pois en breve Dani Trillo estará con todos nós contándonos algunha das súas viaxes. A ver, que dei por aí con esta de Brasil, que ten moi boa pinta. Dani, moitísimas gracias, ata a próxima, moitísima sorte en todo, vale? Graciñas. Dani, graciñas esta semana. Boa noite. Todos vos lambonciños, gracias por estardes aí. Isto foi Lambóns de Viaxe. Vémonos a semana que ven aquí na Radio Galega. Adeus. Quiero pasarme esta noite contigo sin frío. Non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos as 3. Por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo.